Nena, necesito que vayas á miña casa e collas as luvas e o abanico, non os atopo por ningures. Alicia chega á casa do coello. Ao entrar ao dormitorio do coello branco atopou as luvas e o abanico enriba da cama e colleu unha botella do que bebeu un pouquiño. De súpeto, Alicia empezou a medrar e medrar e medrar. Cando o coello branco chega á súa casa, atópase cun brazo saíndo da xanela. Axuda, axuda, hai alguén na miña casa. O coello branco comeza a roxer pedras que se converten en pastas de té máxica pola xanela. Alicia come unha pasta e empeza a encollerse, a encollerse, a encollerse, a encollerse. Alicia sae da casa correndo e chega ata un bosque onde se detén fronte a un cogomelo xigante.